Tras as queixas presentadas polos comerciantes e residentes da Rúa de Galicia, a Xunta de Voceiros decidiu acceder ás demandas dos afectados. Todos os grupos, agás o BNG, acordaron iniciar un período de probas de 6 meses, nos que o lector de matrículas non funcionará no treito entre a Praza de Compostela e a Porta do Sol. Os grupos políticos debatimos todos que é o que se podía facer en esa zona, que creo que é unha zona de comercio diferente ao resto das zonas, incluso de tránsito, donde podíamos, en este caso, pois tomarnos un tempo para poder evaluar si podía funcionar outro tipo de medidas. Habilitaránse 3 paradas de estacionamento express e permitirase a entrada de vehículos durante un período de 5 horas para tarefas de carga e descarga ou operacións de clientes. Os residentes non terán restricción horaria, aínda que si deberán xustificar a necesidade de acceso rodado. A velocidade máxima permitida na zona será de 20 km por hora. As horas que se dedican ao día a carga e descarga, é dicir, as 5 horas ao día, pois aqueles vehículos que puderan ou necesitaran acceder a un comercio para recoller calquer tipo de mercancía que o puderan facer, que se habilitaran 3 zonas express, 2 xa estaban, que son a da Plaza de Compostela, a outra é a que está na Praza da Iglesia en frente do Rincón do Chocolate, e unha terceira que iría pois dentro da Rúa Cristóbal Colón, en concreto tamén en frente do que é a xoguetería de os nenos. Unha vez concluído o período de probas, os voceiros volverán reunirse para analizar os resultados e adoptar as medidas pertinentes. O Concello plantexa ademais un plan máis ambicioso para a revitalización comercial da zona.